Ola, benvidas e benvidos ao Instagal e aquí estamos unha semana máis para falar desta volta da palabra tolo. Chegaronnos moitísimos termos, moitísimas expresións e tamén moitísimos castelanismos. Entón, imos comezar xa coa análise. E como sempre, comezamos polos termos que máis veces nos enviastes e polo tanto que son os máis populares. O gañador desta semana foi a palabra que poñamos de exemplo precisamente, tolo, pero o certo é que o máis interesante de todo isto é que temos festa de variedades. Chegou atolado, chegou toliño, chegou atoleado, toliño de vez, atoleirado, toleirán é tolismo, que será o de tolísimo. O segundo, louco, con aloucado e trasloucado. O terceiro máis popular, zumbado, que supoñemos que virá de zumbar, iso de darlle un golpe a alguén. Tamén nos enviastes moitas veces chalado e trallado. Por certo que iso de trallado probablemente veña dese significado de trallar, de estragarse un líquido, xeralmente o leite, por cortarse. E imos alá coa cantidade de castelanismos que nos enviastes esta semana. Variantes de algunhas das anteriores, de tolo atolondrado e de louco, loco. Maluco chegou sempre de Lobios e é un castelanismo. Chota, que é a cría da cabra en castelán. Temos esa expresión de estar mal da chota, que pode que haxa aí unha interferencia entre chola, que é cabeza, e chota. Chifrado, que é unha adaptación do castelán chiflado. Averiado, que tamén nos chegou en galego, avariado. Enaxenado, que en galego sería alleado. Pirado, jamado, que tampouco son termos do galego. Guillado, que aínda que chegue con geada, segue sendo un castelanismo. E tamén grillado. Tarumba non é termo do galego. Taladrado, que é un castelanismo derivado de taladro, que en galego é trade. E toreado, que tampouco é termo do galego. Recibimos tamén moitos termos que non constan en sí con este significado. É o caso de colgado, que supoñemos que se trata dunha acepción figurada do verbo colgar, e que probablemente sexa un castelanismo. Recibimos tamén líquido, e aquí podemos facer unha confrontación co de trallado, porque será por iso de non ser consistente ou sólido. Avisado, que sería case o contrario, unha persoa experimentada ou unha persoa con sentido común. Tirubeque será unha variante de tiruleco, que é unha persoa pouco xuizosa. Tamén recibimos reborón, turumbelo, que supoñemos que pode ser de tarabelo, e viruco. Recibimos outros poucos que teñen un significado que se achega un pouco, pero que non é propiamente os sinónimos de tolo. Tamén recibimos outros cantos termos que non son propiamente sinónimos de tolo, aínda que si poden achegarse un pouco nas intencións. É o caso de choucho, de insensato, de parvo, de revirado ou de tarabelo. Ademais das expresións, que case todas teñen un sentido figurado, recibimos algúns termos que tamén van por este camiño. Barrenado virá da acepción figurada de barrenar, iso de darlle moitas voltas a algo, como a unha barrena. O mesmo ocorre co castelanismo taladrado e todas as expresións que viran arredor de rosca, de tornillo, que tamén é un castelanismo. Avariado, desfeito e perdido tamén son termos cun significado figurado bastante evidente. E agora podemos xa comentar o resto de termos que nos enviastes, que foron moitísimos. Primeiro é que todo o mundo coñece, que nos chegou moitísimo en forma de expresión. Cabra, xa falamos antes do feito de que a chota, o choto, pois ven sendo a cría da cabra en castelán e que de aí tamén esas expresións que viran alrededor destes dous termos. Chegounos de mente, chegounos de vecido e adovecido, que todos sabemos máis ou menos o que significa, perturbado, rebulido e rebolido, turuleque, que xa o comentamos antes, ido, que tamén nos chegou en moitas formas de expresións, iso de estar ido, rematado de todo, trastornado, tarado, tarambaina, descerebrado, desequilibrado, e tamén nos chegou en forma de termo e de expresión unha palabra que creo que todos coñecemos e que nos chegou tamén moito dun colexio que temos aí participando. Chiribitas, chiribito, chiribí, chiribetas, cheribeitas, ou seja que mirade a cantidade de variantes. E vimos alá coas nosas queridas expresións que esta semana veñen forte. Para explicarnos ben, podemos crear directamente un grupo que sexa estar coma cousas. Por exemplo, estar como unha tartana, que todos sabemos que ven sendo un carruaxe ou un coche vello, pois esa comparación probablemente sexa polo feito de que se avarían moito, de que fan moito ruído e dan problemas. Tamén, por suposto, nos chegou estar como unha cafeteira, estar como unha tarteira, como unha regadeira, como unha nasa, como unhas maracas, como as maracas do Machín. Estar como unhas castañolas e chegounos un castelanismo tamén moi típico que é estar como un cencerro, que en galego o cencerro sería choca.
Despois, moitísimas expresións relacionadas con cabeza, como podíamos agardar. Estar mal da cabeza, estar mal da olla, que é castelán, estar mal da cachola, perder a cabeza, ou que lle deu o sol na cabeza. Tamén fixemos unha boa festa coas expresións co verbo faltar. Faltalle unha fervedura, faltalle unha cocedura, faltalle un bran, faltalle un fermento, faltalle un aire, faltalle unha pataca pro quilo, que pode ser das máis simpáticas que recibimos, e todo isto podémolo combinar tamén con esa expresión que nos chegou 20.000 veces de non ser ben. Xa o falamos tamén previamente, pero tamén recibimos moitas expresións alrededor dos parafusos, aínda que ninguén mandou o parafuso en sí. Chegaron as expresións con tornillo, que é ese castelanismo, e tamén con rosca, tamén iso de volta e media, que ven daí, e tamén o de estar pasado de voltas, que tamén ven deste mundo. Hai dúas expresións que supoñemos que é un significado figurado vinculado cos tellados da casa. Estar como unha tella é choverlle a alguén, ou seja, que debe ser iso de que o teito da casa non está de todo ben. E rematamos xa con outras expresións curiosas que recibimos. Fixérono nunha noite de luar, ten o demo no corpo, é unha moi popular que todos coñecemos, estar fatal. E con esta cantidade de expresións que incluso tivemos que desbotar algunhas para non facer un vídeo eterno, rematamos o Instagal desta semana. Moitas grazas por participar e esperamos que o termo que escollemos para poñervos mañá vos guste tanto como o da semana pasada. Grazas! Chao, chao!